Pois de novo estamos con todos vostedes, lle damos a boa noite e a benvida a Óscar Rial, portavoz do Partido Socialista no Concello de Rianxo. Moi boa noite, benvido, señor Rial, como estamos? Moitas gracias, boa noite. Bueno, fai un par de mesiños había unha renovación dentro do Grupo Municipal Socialista. Me gustaría que fixera un pouquiño o perfil e a valoración deste cambio. Destos dous cambios, perdón. Sí, pois foron dous cambios que se deron nun momento puntual moi concreto e sentou, era un pouquiño como de alarma, a ver se pasaba algo na agrupación ou no grupo municipal, e non, son cuestións personais de ambas persoas. Rosana recentemente acaba de abrir a súa tenda multimarca, vou facer aquí unha publicidade da súa tenda de Rose, e o outro caso foi por motivos laborais. Aprobou unha oposición, xa sabíamos dende abril, o que pasa que, ao final os tempos nos que pois con que ir esa plaza ten que programar o viaxe e presentarse no seu posto de traballo, pois ao final fixo que coincidiran ambas situacións no tempo. É dicir, xa está totalmente solventado, xa estaba previsto. Ademais, as dúas persoas seguintes que tiñamos na lista xa decidiron unirse a este proxecto e seguimos na mesma dinámica que viñamos facendo hasta ahora. Perfiles moi similares, cada un evidentemente cas súas características persoais e ca súa personalidade, pero o funcionamento do grupo municipal sigue sendo perfecto. Bueno, señor Real, como define, levamos 2 anos e medio de legislatura, de mandato, e queda un ano e medio. Como define, como valora esta xestión municipal neste tempo? Desde o punto de vista noso como grupo municipal, nós estamos moi contentos e satisfeitos deste 2 anos. Son 2 anos nos que nos asentamos un pouquiño e tomamos pé nesta nova andadura. Pois ao principio nos costou un pouquiño ubicarnos porque tiñamos unha configuración e unha perceptiva da política municipal, creo que distinta, e ao largo deste 2 anos fomos capaces de ir avanzando nese proxecto que tiñamos diseñado e estamos nun camiño, creo que bastante acertado. Somos capaces de chegar á xente, facemos ese proceso de escoita, personalizamos moitos dos problemas que ten a veciñanza e que non son escoitados por o grupo de goberno, e ademais nos permite presentar numerosas propostas ao grupo de goberno para amosar que Rianxo ten que avanzar e que o Partido Socialista está aí para impulsar ese cambio tan necesario. Pero recordemos para a audiencia que goberna Rianxo en común con 5 concelleiros, Partido Socialista 5, Partido Popular 5 e BNG 2. Vostedes son útiles ou necesarios? Como define un pouco a situación do goberno? Eu creo que pasamos por moitas situacións. A día de hoxe a perspectiva de goberno está clara, que anular por completo ao Partido Socialista, porque entendemos que somos o que estamos facendo, a oposición forte, unha oposición de fiscalización intensa, pero tamén a nivel de propostas. Un dato que levamos presentadas cerca de 90 propostas a pleno para proxectos de Rianxo. Son situacións que seguramente non trascendan máis alá do que pasa no pleno, pero a realidade é que o Partido Socialista está facendo unha labor de propostas moi intensa, e a configuración que temos actualmente é complicada según para que términos. O Partido Popular está intentando arropar a este goberno, e ese traballo de fiscalización que temos que facela, porque senón ao final moitos dos procesos administrativos están saltando, execucións de obras que non se corresponden, falta de atención á veciñanza, falta de limpeza. Hai unha serie de situacións que desde a parte de fiscalización temos que facer, e vemos que o camiño escollido é o camiño máis doado. Nós estamos satisfeitos co labor que estamos facendo, non esperamos ningún tipo de situación favorable por parte do grupo de goberno, porque eles entenden que ten que ser así. De feito, as comunicacións que van todas en contra, particularmente deste voceiro. Nós xa o temos asumido, nós seguimos o noso camiño porque entendemos que o apoio que lle temos que dar á veciñanza é grande, e estamos máis que satisfeitos da labor que estamos facendo. E da xestión, que balance fai da xestión do goberno, da alcaldía? Creo que iso lle corresponde máis ao propio goberno. Nós temos a nosa forma de velo, e podemos casi que separar en varias partes. Hai unha parte que a veciñanza non lle afecta tanto ou non se lle preocupa tanto,
que é o que pasa dentro da parte administrativa. Ao final, o veciño e veciño quere ter as cousas feitas. En cambio, a nos preocupa moitas veces en como se fan esas cousas, e é o que estamos intentando tratar de transmitir. E hai outra parte que son as execucións propias das obras, que temos que fiscalizalas para que se executen de forma correcta. Esa é un pouquinho a nosa labor en canto á fiscalización do goberno. Nós creemos que hai moitísimas deficiencias neste grupo de goberno. Creo que o número que ten que xestionar un concello como Rianxo e que a configuración que ten o noso concello son números insuficientes. Así se lle trasladou desde un primer momento. Nós seguimos ca nosa idea e ca nosa defensa de que a estructura de goberno ten que ser unha estructura forte, e así yo transmitimos cando foi das asignacións dos concelleiros. Nós queríamos que o tenente alcalde tuvera dedicación exclusiva, porque é necesario, non era un capricho do Partido Socialista, era necesario que houbera outra persoa máis con dedicación completa ao concello, porque se requiere unha estructura forte para poder gobernar un concello como Rianxo. Entón, danse situacións de deixadez, de pasotismo, de non escoita, de non participación, e chegamos sempre xustísimos a todos os procesos. En líneas generais podemos definirlo como un continuismo do que se viña facendo en 2023. Non houve cambios ningúns, non hai modificación de ordenanzas, non hai propostas de modificación do funcionamento realmente que lle afecta á veciñanza. Entón, evidentemente, nós, por a nosa parte de oposición, estamos contentos e satisfeitos, pero por a parte que lle afecta ao grupo de goberno, creo que temos que ser un poquinho máis críticos, e sobre todo que eles tamén tiñan que entender un poquinho esa proposta de participación. Ao final, a configuración, como ben dicías antes, de 5, 5, 5 e 2, eu creo que a perspectiva que tiña que ter este goberno é de abrir o grupo de traballo e fomentar esa participación dos grupos. O Partido Socialista lle ten a man de forma continua para traballar de forma continua, e así o fixemos ao longo da legislatura. Solo 2 datos. No que levamos de ano, houve solo unha xunta de voceiros, ese espacio onde os voceiros lle trasladamos as nosas sensacións sobre o que vai pasando no pueblo, en canto a situacións que ao mellor non lle chegan ao concello con esa liberdade que nos la transmiten a nós, e non se está fomentando ese espacio de diálogo. E a outra, que nos parece xa un poquinho máis relevante, é que levamos con unha reunión solicitada dende o 25 de abril, e non somos capaces a que nos faga esa reunión. Eu creo que o mensaxe é claro, nós xa entendemos que ten así, pero nos dá lástima de que non poidamos transmitirlle a nosa forma de entender a política e cales son eses proxectos que creemos que se pode pero ustedes son necesarios para a vida diaria. Nos entendemos que sí, pero si ao final as asociacións que se fan no sentido do voto van de vamos a intentar ir ao pleno, cerramos os ollos e a ver que pasa, nós esa perspectiva non compartimos. Por iso moitas veces nos queixamos, non é porque non votemos a favor ou nos absteñamos ou votemos en contra, non. O que nos molesta un pouquiño é que non teñamos a información antes ou non participemos da propia información para chegar ao pleno e votar realmente que estamos convencidos de que ese proxecto é o mellor para Rianxo. Situación económica a día de hoxe, como define a foto? Aparte logo das facturas, pero a situación económica do Concello lo contamos nas críticas que vostedes fan á xestión económica. Sí, nos creemos que hai unha situación complicada a nivel económico, senón non tería sentido que empresas estuveran casi un ano e 6 meses sin cobrar. É dicir, empresas de servicios locais. Correcto. É dicir, non falamos de macroempresas, falamos de empresas pequenas que teñen dificultad para chegar seguramente a final de ano. Que prestan os servicios e non os dan cobrado ano e pico despois. Correcto. Caso de asociacións, caso de clubes, é dicir, das unhas situacións complicadas. Son un pouquinho a referencia que nos temos nos datos generales que nos presenta despois a conta. Evidentemente, os resultados amosan que a situación non é excesivamente preocupante en canto ao resultado da conta, pero sí en canto ao funcionamento e como se van aplicando, como se aplica ese orzamento ao longo de todo o ano. Fomos moi críticos no momento que se presentou o orzamento 2024 porque aparecían partidas infravaloradas. É dicir, e no 2023, xa cos datos de 2023, xa sabíamos que os importes que estábamos propoñendo non eran suficientes, e fomos críticos nese sentido. E aparte que se están executando unha serie de situacións en ese orzamento que non van na liña no que nos queremos, nin na forma, nin no fondo que nos entendemos que ten que traballar unha administración local. Claro, pero
digamos que ano e pico sin cobrar as empresas que fan servicios ou as entidades deportivas ou tal, e logo temos, vostedes tamén denuncian que hai unha débeda á empresa concesionaria da auga superior a 300.000 euros. Estamos falando de que esa xestión aí non está ao día, non? Sí, bueno, son dúas cousas distintas. Explico primeiro, por un lado, o tema do pago medio a proveedores. É dicir, o sistema que está optando o goberno de facer únicamente un recoñecemento, presenta únicamente un suplemento de crédito e un crédito extraordinario para a súa aprobación outubro-novembro, polo que vimos vendo nos últimos anos, pero non quere levar a pleno ningún recoñecemento extrajudicial de crédito. Eso significa que esas facturas que quedaban pendentes de anos anteriores, que non seguiron o seu cauce administrativo, bueno, pues se poida pagar porque efectivamente o traballo se fixo. Bueno, pues ese proceso administrativo non se está levando a cabo. Que sucede? Que se dende xuño de 2024 hasta decembro ou novembro de 2025 non fai ningún proceso para regularizar este tipo de situacións, pois ao final a situación é clara. Hai ano e medio pois, de empresas, asociacións que están sin cobrar e lle repercute ás familias e á propia función da asociación. E con respecto a, como decías, do canon da auga, nós consideramos que é o contrato máis importante no que se tiña que haber centrado este goberno desde un inicio, por moitos motivos, porque unha é a maior inversión que está facendo o Concello nos últimos anos na rede de abastecemento e saneamento, que é un recurso fundamental para a veciñanza, e creo que avanzar en ese contrato sería, eu creo que favorable para os veciños e favorable para o Concello. Nos informes non nos basamos en datos que nos inventamos, sino que está nos propios informes que nos envía Intervención, aparece esa cuantía. É dicir, a día de hoxe, bueno, pues non sabemos exactamente cal é a proporción na que lle temos que presentar ese reequilibrio á empresa de xestión da rede de saneamento e abastecemento, pero vendo un pouquinho a situación, estamos falando de algo máis de 300.000 euros, cos informes que fala, claro, a nós nos choca esa cantidad porque non é porque estea presente, sino porque non falamos de como vamos a solucionarlo. Esa é a cuestión. É dicir, nós asumimos que hai esa cantidad derivada do motivo que sexa, pero hai que afrontala, porque senón, ao final, isto é unha deuda continua para o Concello, e xa lle presentamos unha proposta de dicirle, oye, cal é a cantidad exacta e como se vai a solucionar. Isto non é, vou intentar lanzar ese mensaje para castigarche a nivel político, non, ao contrario. Nós o que estamos é presentando unha moción para dicir, vamos poñer o foco de atención en este aspecto, porque nos vai, claro, porque hai que solucionarlo. En algún momento hai que poñer ese muro e dicir, bueno, pues hasta aquí, e vamos a intentar solucionarlo. Borrador ou orzamentos previstos? Bueno, nós non temos información. Xa te comentei antes que é unha situación difícil e a xente non nos cree cada vez que lle dicimos non temos información, pero realmente é a realidade. É dicir, se non temos xunta de voceiros, se propoñemos reunión, se non nos atende, ao final o espacio que temos de comunicación con el para que a xente o entenda son os plenos. Por eso moitas veces os plenos se dilatan ou facemos rogos de forma excesiva ou preguntas de forma excesiva, porque é o único espacio de comunicación que temos con a alcaldía. E aparte que, pois, bueno, moitas desas cousas non se resolven. Bueno, señor Rial, dinamización económica, promoción turística, apoio ao pequeno comercio, campañas, etc, etc, etc. Cal é a política que se está levando ou cal se debería levar? Bueno, son dúas preguntas no sentido oposto. Unha, o que vemos é exactamente o continuismo dun goberno. Quitouse unha liña de axudas que non vemos con mala intención, pero que non temos os datos reais de canta xente se vinculou a esas propostas que fixo o goberno para implementar novas empresas. A sensación é de que siga habendo destrucción de emprego en Rianxo, pérdida de tecido comercial, non damos avanzado na nova xeración de solo industrial, non se fala da ampliación do polígono. O polígono está como estaba? Sí, vanse ocupando empresas que xa están comprometidas de legislaturas anteriores, pero non hai unha perspectiva de avance, e a configuración que temos na comarca, pois eu creo que invita a ser os primeiros en conseguilo. Claro.
Pois non van nos pasar exactamente Hai necesidade, como... Claro, sí, sí, pois eu creo que Rianxo tiña que tomar un posicionamento por a propia configuración do polígono, porque a ubicación é perfecta, porque así o expresan as empresas que ali traballan, así o expresa a SEA, e eu creo que hai que buscar os mecanismos, por un lado, para facer un polígono que sea medioambientalmente sostible e respetuoso ca veciñanza, porque é un punto un poquinho conflictivo. E o comercio de pequena industria, tanto no, digamos que no casco, no concello, ou na capital do municipio, como tamén hai que axudar as parroquias, non? Sí, a configuración do comercio en Rianxo distribúyese basicamente no 70% está no propio casco urbano. Pero depois temos pequenos núcleos de comercio en Asados, menos no Araño e un pouquiño máis en Taragoña, que ten unha configuración un pouquiño máis repartida. E a política municipal deste goberno? Está inexistente, é dicir, recentemente publicamos que se deixaron de gastar 6.000 euros en política de emprego. Eses cartos van a un remanente que depois se destinarán a facer as políticas que eles decidan, pero non se está invertindo. Nós o que lle propuxamos xa en xaneiro de 2025, hai un ano, presentamos unha proposta onde falábamos de pacto polo comercio local, falábamos da convocatoria da Mesa do Comercio Local e falábamos de bonos do comercio local. É dicir, eran 3 propostas para dinamizar. Estamos vendo que a proposta da Diputación de Merca na túa vila está funcionando de forma increíble, está dinamizando o pequeno comercio e creo que sendo capaz a compaxinar os tempos entre os bonos que pode aportar o Concello, a Diputación e os que propón a Xunta, pues ao final conseguimos períodos favorables de compra. E sobre todo son compras de calidad, non estresando e apretando ao pequeno comerciante para que faga rebaixas cando xa está apretado no seu día a día. E por outro lado, queríamos xenerar un pacto local polo comercio local, é dicir, buscar a unanimidade do pleno, que nos permitía convocar reunións para programar a campaña de Nadal, basicamente para apoiar a labor que está facendo as asociacións de comerciantes de Rianxo. E por outro lado era a Mesa de Comercio Local, ese espacio onde se ten que debatir que liña queremos traballar, e iso non o está vendo, é dicir, non se está falando do Rianxo de 2029 de 2030, estamos falando do Rianxo a 1 de enero de 2026, é dicir, non hai planificación, non temos esa capacidade de pensar que proxecto temos que desarrollar para revertir a situación actual que se está dando en Rianxo, que é a destrucción do tecido comercial. Entón, son moitos factores que hai que meter en esa non é un único factor, son moitos factores que hai que ter en conta, vivenda, transporte, o sea, é unha ecuación un poquinho complicada, pero creemos que o espacio de debate ten que ser a Mesa de Comercio Local e ese espacio para co pacto local do pacto municipal polo comercio local. Desenvolvemento de Pexón, empezamos a ir mal de tempo, señor Rial. Desenvolvemento de Pexón non só no centro urbano, sino tamén nas parroquias e a política de vivenda que isto levaría consigo e a que está nos últimos meses, lóxicamente, de primeira preocupación da ciudadanía. Sí, Rianxo, eu creo que non vemos unha grúa desde hai moitos anos. Evidentemente o Pexón ten que marcar unha liña, un antes e un despois, e estamos nun proceso que non somos capaces a esa aprobación definitiva. Van casi 3 anos desde a aprobación provisional e consideramos que o Pexón, e en este caso a alcaldía, ten que empuxar e fomentar que o Pexón este aprobado en este 2026. Toda a fecha que non fora máis alá, que sea máis alá de 2026, eu creo que vai ser un lastre para Rianxo. E por outro lado está o tema da vivenda. Rianxo en verán, creo que ten un 100% de ocupación, hai moitas vivendas, non son vivendas vacacionais, son familias enteiras que no verán xa teñen asignada a súa vivenda e mesmo alquileres de forma continua durante os últimos 15 anos. Claro, que pasa? Que esa situación limita moito a calquera alquiler puntual que se faga durante o ano. Entonces, o Concello creo que ten capacidade para poder negociar ca Xunta de Galicia, ceder algún tipo de terreno para facer algunha vivenda de protección oficial, e creo que ten posibilidades e debería xa de estar falando ca Xunta en este sentido. Outros concellos xa expresaron, outros concellos xa cederon os seus terrenos, o Rianxo en este ámbito está totalmente paralizado. E instalacións deportivas, equipamentos, non só deportivas, educativas, etc., centros culturais, como está esta política?
Bueno, ou esta xestión destas políticas, digamos. O sistema que están planteando de xestión de instalacións deportivas é un sistema de continuismo absoluto e máximo no uso das instalacións deportivas por parte da veciñanza. Nós queremos que o uso se fomente de outras perspectivas, que se permitan as horas de alquiler nas instalacións municipais nas deportivas para que de forma libre, non mediante un grupo, un grupo de amigos poida seguir facendo actividade física en esas instalacións. O que vemos é un deterioro continuo e unha falta grave de interés por parte do goberno municipal. A día de hoxe o pabellón municipal filtra agua despois de haber cambiado a súa coberta de forma intensa. Insistimos en 2023 que fixeron o seguimento da obra porque estábamos vendo que se podían dar algún tipo de situacións conflictivas, como así se están dando. Os campos de fútbol, o campo municipal de Vilas, a herba necesita, o césped necesita ser cambiado. Propuxemos unha moción para que co pos adicional 4, que hasta o día 31 teñen posibilidade de presentalo, se poida levar a cabo ese cambio, porque é urxente, é dicir, xa non é agora, xa tiña que ser en 2023. E pasa igual no campo municipal de Vilas, levántase o tapete, é dicir, anda que a herba estea con máis calidad, o problema é o mantemento. En 2025 non foi... E os invernos son duros. Claro, sí, e os campos requieren un cuidado, non é tiño herba sintética e non tiño que facer nada. Non, hai que facer un traballo trimestral, hai que intentar limpar e cuidar todas as situacións que se dan nos campos, pero creemos que o máis importante é a atención aos clubs e ás familias que desempeñen a súa labor ali. Recentemente, un dos clubs que utiliza o campo municipal da Lomba conseguiu uns asientos para poder poñer nas súas gradas. Levan os asientos desde agosto sin colocar. Nos entendemos que hai que facer algunha modificación en unha das bancadas inferiores para poder cubrir toda a grada, pero estamos falando de que hai dúas gradas superiores que sí que poden ter os asientos xa colocados, e este inverno os usuarios da instalación deportiva estarían moitísimo máis cómodos. En líneas xerales, eu creo que o resumen sería unha desatención á propia instalación e unha desatención aos propios clubes. Ímonos aos servicios sociais, SAF, Centro de Maiores, Centro de Saúde, meta todo nun paquete e un minutiño ou dous, como moito. Pois eu centraríame no que temos a día de hoxe, no que nos temos que centrar. Unha é centrar na residencia que está propoñendo a Diputación da Coruña e na que temos un interés especial. Defendemos desde o primer momento que tiñamos que falar de centro de ocupación integral, non de residencia, e así o transmitimos a Valentín e ao seu equipo en múltiples situacións para conseguir finalmente este proxecto. O centro de día é digamos que de momento é unha incógnita. Un resumen para que a veciñanza o poida entender: temos os cartos para facer unha obra, pero non temos o servicio configurado. Entón, nos choca un pouquiño esa premura continua de ter que mandar mensajes de centro de día, cando non temos nada conseguido. A veciñanza está cansada de escoitar que xa temos o centro de día. Queremos un centro de día público, e iso foi o que defendeu o Partido Socialista na moción que presentamos. É a Xunta de Galicia que ten que asumir a súa xestión, é a Xunta de Galicia que ten que levar a cabo a reforma. O Rianxo xa fixe un esforzo enorme en 2019 comprando ese pazo de Rianxiño para deixarlle a Xunta e que fixera con el o centro de día. A veciñanza xa está cansa de escoitar temos centro de día. Oxalá que nós non estamos en contra de que haxe centro de día. O que nos cansa un poquinho é que utilizamos o centro de día de forma continua con mensajes para que a veciñanza siga mantendo esa esperanza aí a nivel partidista, e non. Cos servicios entendemos que non se ten que xogar, e no caso do SAF é exactamente igual. O grupo de goberno dixo que o iba a municipalizar, e entendemos que hai que explorar outras vías, pero xa, simplemente por garantía laboral, por axudarlle a esa xente que está traballando nunhas situacións que non son todo acordes co que todos debemos de defender como servicio público. E a nivel de usuarios? As listas de espera é un servicio fundamental. Ao final, por moito que a Xunta queira axilizar esa entrega de informes, as listas sigue estando en lista de espera para o propio servicio e para obter o certificado de dependencia. Entón, é unha situación complicada que eu creo que non estamos prestando atención suficiente, porque a día de hoxe é un dos servicios fundamentais para calquer concello, e estamos deixando escapar, creo que, a oportunidade de poder solventalo. Nos escudamos de forma continua
continua de que son competencias que os concellos non asumimos, que son competencias impropias, pero hai que afrontalas. O que temos que poñer é afrontalas. Se non estamos de acordo con que é unha competencia que ten que existir no concello, oye, pues transmitamos a Xunta e tomamos as medidas de forma coordinada, porque non lle afecta só a Rianxo, este é un problema que lle afecta a moitos concellos e que hai que afrontar e hai que solucionar. Que está previsto para a Navidad? Como son estas festas e que está facendo o Concello para revitalizalas? Si te digo que non teño información, aquí porque publican nas redes sociais un poquinho así o que se vai facendo, e a perspectiva é que, bueno, seguimos creo que a mesma tónica que os outros anos, luces por todos lados, algunha que outra actividade no auditorio, algunha que outra actividade para a veciñanza, pero en líneas xerales eu creo que nos falta, o que decía antes, planificar, sentarnos que cas asociacións de comerciantes, sentarnos co ámbito asociativo cultural de Rianxo, pero non agora, falo de agosto, julio, sentarnos e planificar. Porque ao final as luces están moi ben e hai concellos que lle funcionan como atracción comercial e atracción turística. Pero eso é Vigo. Claro, e algún concello máis da contorna, pero eu creo que perdemos a perspectiva os concellos pequenos de querer inundarnos de luz, que está moi ben, porque ao final pero hai que dar contido a actividades. Claro, e sobre todo que teña unha finalidade, é dicir, se queremos poñer luces para que haxa realmente repercusión comercial. Pero para enanos e para todos os maiores, eso é unha... Sí, o que pasa que é un tema complicado, é dicir, luces e a Navidad ten que existir porque genera un ambiente no pueblo que é distinto. Entón, está moi ben fomentar todo ese tipo de situacións, pero nós consideramos que ten que ter outro enfoque, non pode quedar solo no ámbito social. Señor Rial, foise noso tempo, pero ten un minuto para decir o que vostede queira. Nada, pues simplemente agradecervos porque nos deixedes este espacio para poder falar de política municipal de Rianxo, transmitirlle a veciñanza que o Partido Socialista está facendo un traballo de acompañamento, de escoita enorme, que evidentemente é difícil de chegar a todos os puntos onde nos están a chamar, que confíen no traballo que estamos facendo e que o Grupo Municipal está encantadísimo desa labor que nos tocou e o estamos facendo creo que cunha perspectiva moi positiva. Permíteme só para acabar, porque estamos no ano Castelao, e quería vos entregar un agasallo. Son dúas láminas de autor. Moitísimas gracias. Lámina de David Cuence. Moitísimas gracias. E outra lámina de Berto Xixi, vale, dous artistas locais que para celebrar o ano Castelao pues estamos promovendo este tipo de propostas. As poñeremos na caixa fuerte, en exposición. Nunca se sabe o que poden chegar a valer. En exposición aquí. Óscar Rial, portavoz do Partido Socialista no Concello de Rianxo, foi un placer contar con vostede nesta edición de Falemos e lle desexamos unhas boas festas, un bon Nadal. Igualmente. Hasta unha próxima ocasión, moitísimas gracias e moi boa noite. Pues a vos, moitísimas gracias. Isto foi todo que nos deu de si toda esta edición de Falemos con Óscar Rial, portavoz do Partido Socialista no Concello de Rianxo, con José Antonio Pérez, presidente da Federación Galega de Confrarías de Pescadores, e coa alcaldesa de Marín, con María Ramallo. A semana que ven, máis e mellor se é posible. Moitísimas gracias por estar aí, moi boa noite. Programa ofrecido por